O Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés forma alumnos en 3 campos diferentes: profesións tradicionais na comarca, talleres enfocados á innovación e a colaboración coas empresas para adecuarse ás súas demandas. Neste último punto, a empresa eólica Galventus colaborou co ente comarcal para formar a 7 alumnos. Ante o desempeño destes, a compañía continuará contando con algún dos participantes. Estamos para ver aquí como os alumnos que nos enviou a Mancomunidade do Salnés para prácticas. Vemos que temos a posibilidade de contratar un porcentaje alto deles. En uns días incorporanse a Galventus para desempeñar os seus traballos. Os participantes aprenderon a realizar traballos no sector eólico. Sí, mira, o traballo que están facendo é a forma que se reparan as palas para o tema de composites, inspeccións, cambio de tornillería, de pernos, pintado de palas. Isto vaise aquí na nave, depois en parque sería algo similar, pero en altura sempre. A contratación dos alumnos é o obxectivo principal da Mancomunidade do Salnés. A Mancomunidade adoptou cal é o modelo de futuro, que é formar os traballadores e traballadoras nos sectores que hai demanda, non? En este caso o sector eólico é un sector no que existe demanda, como vedes acaban de decir que varios dos nosos alumnos van a ser contratados, e ese é o obxectivo deste plan de emprego e o obxectivo que temos desde a Mancomunidade do Salnés. Os diferentes cursos do Plan Integrado de Emprego permite ás empresas contar con traballadores cualificados en diferentes campos. Temos, ademais, un alumno que está traballando aquí do programa anterior, que ademais ten un perfil que lle interesa moitísimo a empresa. Por qué? Porque ten o título de dron, de manexo de drones, o título oficial. Iso dá unha ventaxa importantísima porque se poden facer as inspeccións dos parques eólicos sin ter que subir nunha grúa, supón un aforro de tempo considerable e ventaxas para todos. A empresa non tiña o perfil dun traballador que puidera facer as inspeccións dos parques eólicos con drons, coñecementos que cada vez require máis o sector. Dende Galventus informaron que os novos contratos serán temporais, pero con amplas posibilidades de quedar fixos na empresa.